Eso é música, esa sensación de repente estar a ver algo que non contabas e que te remova por dentro, es que creo que é a mellor sensación que dá a música. Un idioma universal, neuronal, increíble, corpóreo, Sí. con algo que conectas, tío. Bueno, temos connosco a Caixo, un músico vigués que é un dos pioneiros da escena do rap galega e viguesa, que ademais ten moitos proxectos musicais na zona relacionadas con este tipo de música. Caixo, benvido a Verín, que tal? Placer estar no Estruga, como sempre. Como sempre. No, vai. Ademais aí que estamos ao fresco, porque Está o fresco, verdeciño, río al lado, sombriña, todo. todo pensado, Está todo ben. Tudo ben. Ti formaches parte do colectivo, é fundador do colectivo Banana Bahía Music, Sí. que foi un dos primeiros movimentos que hubo en Vigo e que rematou en 2020 despois de 11 anos de traxectoria. Que supuxo este movimento para a escena viguesa e tamén para a escena galega? Eu creo que incluso tanto a escena galega para a viguesa foi unha renovación, porque é verdade que somos pioneiros, por así dicilo, pero somos pioneiros da segunda oleada do rap. Sí. A primeira oleada que é dos principios dos 2000, coa familia, outro tipo de Barrio Sound e todo isto. Foron os primeiros, a orquestra tamén, con B Flecha, con Wesley, que son verdadeiramente os nosos pais, nais, dentro do movimento, refírome á orquestra, con unha visión super alternativa do mundo da música urbana, do mundo da música electrónica, que fixo que nosotros pues, tibramos un cimiento onde colocar a nosa casiña, non? Claro, un referente. Un referente, sí, os cimientos estaban postos. Nos, ao final, o que fixemos foi pues, facer unha lectura revolucionaria do concepto da música urbana e plantexar unha nova identidade dentro da música urbana e, sobre todo, facer algo que non estaba feito, romper cos cánones e romper tamén un pouco co establecido dentro da música urbana nese momento, non? Sobre todo porque nos instauramos o trap, instauramos pois neologismos do trap como bueno, música Memphis, o sonido máis Memphis, o sonido Miami, o sonido do sur, Claro. renegando un pouco do rollo Nova York, que todo iso, un pouco tamén traendo outro slang, outra forma de falar, outra forma de decir as cousas. Eu creo que tamén pertence moito a nosa xeración, os millennials, non? Un pouco cunha nova actitude ante a vida e tamén actitude ante o presente que se nos poñía diante nos principios da crise económica. Reinventando un pouco as mensaxes tamén. A mensaxe, claro, as mensaxes de antes eran como, parecíame moi... Todo como moi de preescolar, sabes? Sí que había xente da de colores, Dano, Elio Tofana, que está aquí hoxe, pois sí que eran xente, joder, que para nós eran referentes, pero sí que é certo que había como un 95% de peña que era como moi de profesor de coñecemento do medio. Sí. Da eso, sabes? É moi moralista. Moi políticamente correcto. Sí, todo moi raro, tío. Moi de escola. E nós era como, pues queríamos falar pues de nós como xeración posta, como se di, como se fóramos animais pechados nun sistema ultra protector e de repente nos soltaron a selva, sabes? Claro. Venga, búscate a vida. Claro. E bueno, sentíamos moi desamparados a ese nivel, moitos excesos coas drogas, moitos excesos con todo o que tiñamos ao redor, porque realmente o que estábamos era un pouco desesperados a nivel existencial. Un pouco emo todo tamén, un pouco... Era como moi intenso, ¿no? Era unha situación moi intensa e complexa e que nos canalizábamos coa música, verdade? Nosa existencialidade de menos de 20 anos. Claro. Bueno, verdadeiramente foron 11 anos moi bonitos. Os últimos xa non facíamos tantas cousas, pero quisimos pechar esa etapa cun disco que sacábamos en 2019, creo, non me lembro, co disco de Banana Bahía, e, bueno, era un pouco pechar unha etapa moi bonita da nosa vida, na que despois cada un, pois, fixo o seu, non? Eu xa tiña Overdose, unha festa que, de feito, levamos 9 anos, xa, bueno, estamos 10 anos, unha festa música urbana. Eu tamén estaba ya, a partir de 2020, comecei You Can High, a miña banda que é máis de punk, new metal, etcétera, ou post-hardcore e tal. Entón, bueno, eso, cada un xa estaba cada un polo seu camiño. Claro. Era moi difícil volver a xuntarse a facer algo e foi bonito polo menos pechalo cun disco, cun gran concerto en Vigo. Faltou, creo, dende a miña perspectiva, un gran concerto en Madrid, porque sí que moitos dos nosos seguidores son de Madrid,
Hubiera molado ter Sí. aquela perspectiva de Madrid e Vigo, como Claro. sempre foi, con Agorazén, Fetangana e todo. Claro, agora que comentabas o proxecto Overdose, que aparte que tes unha banda por un lado e logo da sala de concertos, como naceu este Overdose. tipo de proxecto? Bueno, Overdose nace como o primeiro aniversario da saída de Dropout, que foi a miña primeira mixtape en solitario, que foi unha, creo que bastante revolucionaria, o utilizar ao final, pois tamén, volvo a repetir un pouco un slam diferente, utilizar instrumentales de música electrónica, Sí. letras diferentes, un pouco etéreas, un pouco tamén viscerais, no miño momento nesa época emocional no que estaba, que era pues, Claro. moi caótico todo, moi autodestructivo. Bueno, foi o primeiro aniversario de eso, comezou como Overdose, de Dropout, Overdose creo que era, como a sobredosis de Dropout, Sí, primeiro aniversario. Fixemos aí unha festa, coincidiu que estivo de puta madre, encontramos un espazo moi pequenino, que nese momento era Lolita, creo, o Caricarsa era, en Vigo, de 100 persoas, que era o Cominsky, e nada, comezamos a facer unha historia como moi... non sei, a palabra non sei se é aleatoria ou Experimental, como probar cousas. solo a probar simplemente. Sí. Saiu da nada. Foi como unha experiencia no que vimos que comezou a ser un lugar de comunidade onde a xente que non quería escoitar, pois Paquito Chocolatero, nin quería escoitar Sí, como alternativo. clásicos temas de rock na típica sala de indie e tal, pois tivera un lugar onde escoitar música diferente, donde coñecer xente diferente, e comezou a ser un lugar de comunidade onde se xuntaban pois xente da fotografía, xente desde o deseño, xente da música, produtores, cantantes, público tamén en xeral. Despois de 9 anos, pois está sendo xa de fai moitos anos, 2017 quizáis, pois unha cousa máis profesional e que ao final pois a nosa intención sigue sendo en Overdose ser algo particularmente diferente a todo que hai, sempre ao borde do cataclismo, sempre, porque como é certo que se non te adaptas ás vanguardias, ás modas, Claro. podes pecar de ser non vanguardista, senón de ser demasiado raro para os demais Claro. e complexo para que veña xente do teu club cando ti queres abarcar demasiado. E tamén moi sala de modas, como o ser un xénero moi social que ten que estar como o día do que está a pasar, tamén darlle voz ás conflictividades ou problemas que ten a xente. Estar A ver, actualizado. tanto como Overdose igual non o facemos, porque ao final é como as festas de África Bambata no principio do hip hop, non é un lugar onde Claro, claro. a olvidarte disso, sabes? Pero sí que pois dar voz a artistas que falan diso e que tamén teñen unha perspectiva alternativa dentro do mundo da música. Eu, por exemplo, vexo que todo é moi mainstream agora mesmo, todo o concepto do rap está ultramatizado, ultra conservador, me parece todo. Sempre canciones de amor ou canciones de desamor, esta me deixou, este non sei que, movidas de ensayo de festa, pero como unha perspectiva demasiado light. Sí, quizás xenérica tamén. Que escoitas 5 cancións. Pareceme como a música dos anos 90 de La Oreja de Van Gogh, o Subago. Bueno, igual de Subago era máis intenso. Pero o sí, pero como música pop de perfil moi Claro. moi pouco Moi de masas para... Sí, moi de masas. Sí. Esa é a palabra. Claro, Nós sempre intentamos pues, estar un pouco aparte diso. Claro. Nós agora o que vemos é que verdadeiramente a música urbana é a música pop. Eu sempre pensei que dentro do trap, o Memphis e tal, que aínda creo que hai unha perspectiva máis punk dentro de iso, pero bueno, é certo que tampouco se pode renegar totalmente do mainstream. Hai que, pois polo menos, poñer o oído ali e tamén xoitar un pouco as masas. Ainda que para mí é algo que non é prioritario. A miña prioridade é xerar un espazo diferente, xerar un espazo que sexa para artistas que non teñen pois un foco mediático moi alto, aínda que sí que o teñan, pero que non estén sempre neses espazos superfestivais masivos. Claro. E tal. Senón artistas que realmente son xente que queres ver e que non tes a oportunidade normalmente de velos. Claro. Agora que comentabas o do punk, ti defines o teu estilo antes cando o facías, sí, no, ahora vaya como neopunk, non? Neopunk. Sí. Sí, creo que sigo sendo neopunk. Sí. Sí, nunca tive unha... Pero é porque eu creo que o punk é
é unha lección vital, non é un estilo de música. É un modo de vida. É un modo de vida, sí. Facer rap ou new punk. Claro. Bueno, a miña idea é un pouco pues, retomar toda esa adolescencia que deixei, non a deixei atrás. Para min foi tamén importante, eu creo que hai unha movida que nós como xeración, e máis agora, xeración Z e tal, creo que nos falta que ter perspectiva das cousas parando de facer cousas. Sí, para tomar distancia, Sí, claro. tomar distancia e ter perspectiva do que... E probar cousas novas. Eso. Por exemplo, You Can High para mí é iso. É unha banda que en verdade deu-me a vida na música, porque eu con Caixo, inda que estaba cómodo, deu-me conta que estaba un pouco farto do propio mundo da música, do ego, da música, digo, do rap. Pero porque o mundo que está ao redor do business, do music business é moi agotador. Sí. É moi agotador e nada lucrativo, o sea, é moi lucrativo, pero non é nada, non te fai mellor persoa, todo o contrario, faite peor. Como un pouco frío tamén, unha vez que entras na dinámica. Sí, non é frío, é farsante. Sí. É un mundo Cada apariencias de... de apariencia, de sí, esto é para ti, non te preocupes, despois non pasa. Bueno, son cousas moi complexas. E dentro da música, sobre todo, que é un negocio totalmente prostituído e devaluado, totalmente devaluado. Pois ocorre moito. No rock o que pasa que, bueno, ou no punk, ou no metal, en todo o mundo do guitarreo, vamos a poñer así, na que me quieran matar despois de... hai como un nicho de mercado ou de público que sempre é fiel a iso, Claro. e que no rap estáse a comezar a ter coa nosa xeración, pero es que no rock hai xente, eu estuve tocando no Resurrection Fest este ano, hai xente de 70 anos, 60 anos. Sí, sí. Dou fe. O marco de idade é moi grande, tío. E claro, é un mundo moi transversal, xeracionalmente, que lle dá unha perspectiva máis social e de público, digamos, ou non sei como decirlo, sí, quizás do propio público que do business. O business é unha cousa que é para vender temas en Spotify ou ter visitas, e despois está a música. A música é o público. Esa reciprocidade existe máis no rock que no rap. No rap estás como en unha constante búsqueda de facerte rico. Sí, tamén... Unha utopía que non existe. Claro, tamén o tipo de mensaxes que agora mesmo están máis no mainstream, que quizáis pasan pois superficialidade, mulleres, etc. Quizáis ora co auxe dos festivais, para vos, quizáis estades tendo moita máis presenza, pero ser grandes, o que dicir do consumo é masivo, crees que pode ser tamén contraproducente para o xénero, que quizáis tire máis por temas máis xenéricos, por letras máis xenéricas, que non se atreva tanto a meterse con temas máis underground ou quizá máis polémicos? Eu creo que, a ver, para min a situación dos festivais é unha cousa moi concreta. Creo que os festivais masivos de xente moi grande, Claro. e de grandes cartéis está obsoleto, e que a burbusa, se non explotou, vai explotar, sabe? Sí, sí. E creo que estar sempre no foco de utilizar artistas ultra mega coñecidos fai que todo sexa un parque temático. Sí. Eu aposto porque o que ten que crecer é a perspectiva do público e dos promotores en relación a festivais como este. Claro. Festivais pequenos, de pequeno formato e de mediano formato tamén, sen desprestixiar os grandes, pero quero decir, darlle voz a iso quere decir que nesos espazos vai haber máis bandas, diferentes bandas, e que vas a obligar, entre comillas, bueno, entre aspas, vas a obligar ao público que ten que ver cousas que ou non lle gustan ou non esperan velas. Claro. Pero eu teño a certeza de que se alguén a mí encanta descubrir música. Cando un festival, se de pequeno, mediano formato ou grande, e descubro un grupo que mólame, pero eu non esperaba velo, Claro. eso é música, esa sensación de repente estar a ver algo que non contabas e que te remova por dentro, es que creo que é a mellor sensación que dá música. Claro. O idioma universal, neuronal, increíble, corpóreo, Sí. con algo que conectas, tío. É que Igual. ademais tamén os festivais que en principio foron creados para descubrir grupos, para abrirte de mente, consumir estilos que mellor non estabas afeitos,
quizás nos festivais de masas, nos grandes festivais, moita xente vai porque vai X persoa ou outra e pasa a dos grupos pequenos, pero quizás... Eso non me mola, pero é unha cosa que está a pasar agora. Eu no Sol do Camiño, por exemplo, toca un grupo, non me lembro do nome do grupo, non me acordo quen fora. Bueno, un grupo mítico de rock alternativo, non me lembro o nome do grupo, non me lembro quen era. Bueno, da igual. Tocaban antes de non sei que grupo de rap ou de reggaetón ou non sei que. E a xente estaba collendo sitios. Sí, no, como... Dando a volta, o sea, eso non se pode, tío. Claro. Es que ese tipo de actitudes, esos que tens que reprendar, tío. Non podes deixar que se fagan ese tipo de cousas, e eso é unha cousa que ten que ver a culpa dos festivais, porque ti tes que educar tamén o público. Claro. É dicir, o público pode ser un puto mal educado, pero se ti tes unha filosofía do festival, porque neste caso, como falábamos do Resu, digo, dos grandes festivais, vale? Sí. Ali, o que se va é escoitar música, tío. Non vas a joder a marrana porque quero ver Claro, e que está barato e aproveito para ir porque non, tío. Vas a ver música, tío. Sí. Eu che digo, se eu fora un deses grupos, toco You Can Hide, dase unha volta, para iso dolles unhas hostias. Dame igual. Así sí que che coñecen, logo sabes todos os medios. Igual, no, les tiro algo, tío. Claro. Non pode ser, eso é unha falta de respeto Sí, absoluta. totalmente. O traballo dos demais, tío. Ademais, Eu non chego a un puto festival e me poño a buchar a xente, ainda que non me guste o que estou vendo, claro. sabes? Tamén como músico a mí se me fa me da igual iso, que se non che gusta a miña música e me queres chamar normal, gordo, hijo de puta, o que queras, dame igual. Pero a mí o que me molesta realmente é iso, porque iso o que dá é unha visión de que ti eres un puto maleducado. Un maleducado que non respeta o traballo dos demais. Esa é a puta barrera. Sabes? Claro. Ti me has faltado o respeto, pois eu baixo, deixo unha bofetada que tiña que dar xa teu pai ou tu nai. Claro. ¿Sabes? Ademais, parece que deixar a música no segundo plano. Sí, claro. Porque Total. aparte todo o rato é esa grabación. Si, pasalo ben e decir que estiveche. Sí, tío, facer vídeos de... Hai un vídeo moi interesante, non sei se en Instagram que o que vin, que son unas rapazas que están como grabándose con unha tercera persoa, outra rapaza ou rapaz, grabándoas, como que están ali poñendo caras, non sei que, e non para de pasar xente, e como están todo o rato que se meten polo medio, e as tías están todo o rato aí como rayadas, aí, e eu disfruta do puto. Claro. Tío, vas che perder, como sigas así, non vas ver o concerto. Claro. Por exemplo, volvendo un pouco a tanto falar de festivais como da túa música, que o rap, o trap, sempre son xéneros urbanos, non? Que nacen... Por iso, quería decir unha cousa, perdón que te porte. Nada. Que sí que é certo que os grandes festivais, ao principio, en 2017, 2018, nos chamaban moito para ir a tocar ali como proba, sabes? Pero a ninguén lle gustaba. Os directores dos festivais dabanlle asco, tío. A xente levaba música por debaixo e tal. Eu non a levaba, pero bueno, sí que hai xente que o fai. E aos festivais non lle gustaban. Ao principio non daba cartos. Empezou a dar un pouco de público. Veron durante uns anos que iso, bueno, funcionaba daquela maneira, é unha burbuxa, eso explota, se vai toda a merda, por qué? Porque realmente a industria o que colleras 3-4 personas, Bad Yal, bueno, Rosariano, no, pero bueno, digo as nacionais, vale? Sí. Bad Yal tampouco apoño, que a mí me gusta Bad Yal. Pero, quer decir, utilizar cousas que teñen moito público, utilizalas como gancho para ir a esos festivais que o mellor non teñen nada que ver coa música que queres poñer ali. Claro. E inda que eu, como persoa acostumada a ir a un festival que acolle moitos xéneros, podo darme conta que estás utilizando iso solo como un reclamo para vender tickets. Claro, a ver, non pola música. É que a ver, se a xente polo menos dixera, mira, vou porque estaba de Gaial, pero quedome a descubrir grupos, molaba, pero eso está guai. Iso é unha tónica xeral, pues chapó, oxalá. Claro. Pero bueno, a miña perspectiva é que iso non é así. Claro. O que che comentaba antes, que o xénero que traballas, o rap, o trap, o hip hop, que son xéneros normalmente urbanos, chamados urbanos, Sí, chama ya música urbana. chama urbana, pero ahora non se sabe se se pode decir uno, porque hubo por aí que dicen, non hai que chamar de urbana. Porque a música urbana está moi relacionada co calificativo de música urbana, reggaetón de Latinoamérica, e bueno, en xeral, Claro. en ese tipo de estilos máis relacionados co mainstream, de feito. A mí dame igual, Claro. non sei, eu fago rap. Pois co rap. Xa que, bueno, convencí co trap, Claro. e visiblemente con ese tipo de sonido. Sí. Facemos rap, Sí, ao final experimentas alternativo, máis electrónico, máis ochentero, máis o que queras, pero é rap. Claro. Pero o que quería decir é que normalmente sempre se enfoca máis en cidades, ou que hai unha escena en cidades, que por exemplo hai que Costrúa, que intenta dinamizar un pouco o rural,
crees que tamén este tipo de xéneros, este tipo de música poden fomentar zonas que igual teñan problemas demográficos, Sí, de despoblación, etc. Joder, eu creo que é básico, o sea, creo que ainda que as grandes... Pero son pasan todas as músicas, o sea, ainda que as grandes escenas podan estar nas cidades, que realmente o mellor quen pode ser o máis dinamizador son os espazos rurais, que fagan que os músicos se movan ás zonas rurais. Joder, Claro. repítome, pero tío, Resurrection Face en Arteixo, tío, Claro, que é un pobo moi pequeno. sí, e en Ortigueira tamén. Ortigueira, O de... un montón. Sí, un montón. Hai un montón. É moi interesante que xusto na Galiza pase iso. Pase que exista o Estruga, que existan festivais dentro rural que dinamicen non só para a xente de aquí, senón Sí. que non utilizalo como unha ferramenta turística, inda que para, por exemplo, a administración pode ser interesante, tamén para os festivais conseguir financiamento e tal. Claro. Pareceme unha boa ferramenta utilizar a música como un atractivo turístico, pareceme mellor iso que ver Sí. praias, Que outra cousa, sí, eso é certo. praias de marisco barato. Sí. É máis interesante, eu creo que máis lúdico, máis sano, porque ao final estás utilizando a cultura para conseguir outros obxectivos que poden ser que poden estar relacionados. E sí, creo que totalmente creo que o rural, e concretamente o rural galego, é un espazo perfecto para dinamizar actividades de festivais pequenos, de pequeno e medio formato. Crees que está cambiando moito a escena musical do rap en Galicia? Ti que levas 20 anos de trayectoria con esa perspectiva, Bueno, casi 20. tengo 34, tío, xa te poden dos 20 anos, son 14 anos. Claro. Cambiou moito a escena, para ben, para mal. Eu creo que hai un problema en Galiza que ten que ver coa industria. Eu creo que en Cataluña é unha industria moi forte, que aposta moito polo feito en Cataluña, o feito catalán evidentemente. Creo que en Euskadi tamén existe con Last Tour, con Osopolita e con outras grandes empresas, que aquí tamén as temos. Hai unha visión forte diso, que se utiliza moito o pequeno formato para que a música feita en Euskal Herria teña saída. En Galiza creo que non estamos aprendendo diso. Existen grandes empresas, existen grandes promotoras que se aposta por 4 grupos de Galiza. Claro. O que petou onte, o que petou hoxe. Claro. Meten a todos esos 3 ou 4 grupos en todos os festivais. Pode ser dinamizador porque fai que a xente escoite música galego, música feita na Galiza, pero non creo que sexa sano. Eu creo que a visión ten que ser un marco moito máis amplio no que quepa moitos máis grupos e moitos máis música feita na Galiza, e creo que nós, inda que dentro do rap e de outros, dentro de subxéneros do rap ou subxéneros da música electrónica, por poñerte un exemplo, dentro do rap que podan ser Boyaca Gostova, Sí. feito en galego neste caso, ou Fillas de Cassandra no neofolk e tal, ou no rap feito na Galiza, pero en castelán, como pode ser Dirty Souk, Sí. son dinamizadores deses espazos, pero, quero dicir, non só existen eles, Claro. existe moita máis Sí. xente, e creo que Claro. o marco das promotoras, e o marco da industria na Galiza ten que crecer moitísimo para que se poda incluso poñer o nivel os pés do que ocurre en Euskal Herria ou en Cataluña. Claro. E creo que para que ocurra iso ten que haber unha reformulación do proceso das propias promotoras e tamén da administración pública, como se a Xunta e as deputacións, nun sentido moito máis amplio do musical. É dicir, esta gran empresa que traballa para a Diputación de Pontevedra fai 7 ou 8 festivais ou está relacionado con eles, ten parte de responsabilidade isto. Os medios de comunicación, as radios, os podcasts, como este pode ser do podcast do Estruga, son lugares onde temos que ter esa conciencia de vamos a poñer todo iso no banaxeiro para que todo o mundo poida non só comer, senón que sexa algo pois que nos impulse cara a unha identidade moito máis ampla dentro da industria musical. E por que crees Creo que sí creceu, Sí, creceu, obviamente. No, sí, é precisamente o que quería que me contestaras. Creo que sí que creceu, pero que creo que temos que ter máis conciencia. Sí. De clase, que eso de... E por que crees que pasa isto de que sempre se aposta por os 4 de sempre? Por medo que queres seguridade os promotores ou que No, queres asegurar? Sí. Sello discográfico X ou A
está relacionado de alguna forma cos seus artistas os teñen no booking e sempre chamamos ben. Sí, pero a ti interesará incluso fichar, entendo, novos talentos. Xente que vive moi tranquila con 5 ou 6 veces. Xa, Coño todo o rato no mesmo, a xirar todo o rato. Eso é como se di, é unha pisonadora de dinero. O que fan é xirar a roda. claro. Os seus grupos nos sitios, e xa está. Eu creo que é interesante, mira, aínda que existan 5 ou 6 sellos ou promotoras con artistas, e que eles sexan mayoritariamente os que están, ten que haber máis sitio, Claro. sabes? Quero decir, ten que haber unha dinamización máis amplia, pero bueno, igual é un pouco tópico, eu non... Eu tamén como promotor podo pensar, bueno, quero chamar a este artista, que sei que me dan público. Pero tamén tengo que pensar, pois por que vou chamar os tres do tío que é colega meu que leva este sello discográfico, Sí, que están sempre en todos lados, levo un deles. claro. Collo un destes, e no outro collo este, e collo un internacional, que parece máis interesante que chamar os tres deste tío, que me vai cobrar o mes. Claro. Ao final van a ser 20.000, 15.000 euros por isto, Sí, bueno, collo un, poño pasta para un internacional, ou algo diferente, e collo daqui, a outro sello, collo isto, sabes? E collo, deixo 2 espazos con X dinero, claro. que sea unha cantidade digna para o artista, e collo cousas independientes que me parecen interesantes. Que pasa? Ese traballo implica pois estar niso, estar alerta, Claro. estar pendente de que vai, que non vai, ou falar coa xente. É máis doado, ou máis, non é máis doado, é máis cómodo decir, Claro. estes dous, o diñeiro da Deputación X me vai dar a pasta, Claro. e non me para arriba. É todo pasta. Ao final eu como... Claro, estamos sempre esta puta sociedade todo é diñeiro. Vai, eu creo que hai máis cousas. E ti que música galega adoitas escoitar? En galego, En galego, tanto xente que sexa de aquí, sí. pois agora mesmo, iso, pois, falaba de Fillas de Casanda que están moi pegadas, pero bueno, sí, Dirty Soup tamén o escoito bastante, que foi un rapaz que comezou comigo, bueno, comezou antes en Banana Bahía, pero os primeiros álbums máis en serio os fixo no sello discográfico noso, no Overdose, na que despois sacou a carrerilla para arriba. Despois John Denso e Wabi dentro do rap, vale, falando agora. John Denso, Wabi me parecen moi bons, son de Vigo. Bueno, xa clásico, no, Blando, Dele Blando. Agora está facendo unha cousa super experimental, moi interesante. El tiña tamén feito todo, de repente se meteu aí rollo máis experimental, chapó por iso. Despois, dentro de outros marcos, pois encántame Grima, me flipa, Bala, joder, Violeta é como a miña nai, prácticamente, las increíble tamén. Bala me parecen increíbles, cosas como personas, sino como concepto, e como unha movida de facer un rollo tan underground en el sentido do público, pero que en verdade é moi amplio. Se consigues traspasar a barrera esa, a nivel internacional é unha locura, e Bala están aí increíbles. Copa Turbo me encanta, Copa Turbo me flipa moito, Black Crowes me gusta moito, a ver, que máis? Que me gusta moito. Bueno, é que claro, ti escoitas moita música porque é o teu profesión. Hypao. Logo deixas unha playlist en Spotify e dices, isto é o que escoitas. Vai. Hypao me gusta moito tamén, dentro do reggae. Só así facendo un pouco marco Sí, de xéneros. Despois Beflecha, evidentemente. No, Moncoup, me encanta. Moncoup está no disco de You Can Hide, de feito. Sí. Sí, Moncoup me parece impresionante. Boydi, John Boydi, me gusta moito como produtor tamén, que máis metido no plug, na hyperpop, bueno, xa non é tan hyperpop, pero sí, bueno, nesa parte máis electrónica, non sei, moitísima xente. Agora entre dicen así un pouco de carrilla, uns cuantos. Uns cuantos Molanme moitísimos. Igual agora eso, por ponerte un top 3, eso, como, pues pode ser eso, Bala, Copa Turbo, Moncoup, pero bueno. E onde doitas descubrir estes tipos de grupos en plataforma de streaming ou eres máis de ir por discos, festivais? Claro. Nos festivais pequenos, normalmente onde, mira, Moncoup a coñecín nun festival de 85C, que eso foi a polla, porque eso foi un festival de artistas mulleres que fixeron un colectivo de Vigo, Sí. era todo artistas mulleres e tal, o que poña o broche era Moncoup, de joder, flipei, pedime a cuadros. Pero normalmente nos festivais pequenos onde Black Crowes conocí un festival, Copa Turbo,
Bueno, como todos os fines de festa. Esa tamén é outro sistema, sobre todo en Vigo, que é o mellor ou en Galicia, Non son de ali, bueno, es coñecen en Boiro, que en Boiro. non me lembro moi ben. O finecía de antes ou algo, pero me diré estes copa turbo, escoitei un par de temas e dixes, Ahora, que golpos, gustanme. E despois xa os descubrí escoitándoos por aí e tal, e os vin nun festival, flipei, gustaronme moitísimo. Tamén nos medios de comunicación galegos, revistas tipo A Movida, Sí, revistas, bueno, aquí a Go e tal, tamén cando hai entrevistas dese tipo, ou, bueno, hai moitas plataformas. sí, De plataforma. repente este artista curioso miro e digo, hostia, escoito en Spot e flipo, despois os miro en directo. Ou iso, festivais pequenos que traen esos grupos e de repente estou de casualidade e miro, ou non vou, pero miro o cartaz e digo, hostia, quen é este? Claro. E busca sobre el. Por exemplo, antes que mencionabas mulleres que tamén están na movida, crees que aínda teñen pouca presenza no rap en Galicia ou incluso en España? Porque temos, por exemplo, a Juda, que é unha das que é do colectivo Frisis Mafia, pero aínda o que comentaban é que aínda non hai moitas mulleres facendo rap ou incluso metidas no freestyle, que cada vez está habendo máis. A mí non me gusta. Non me gusta nada. Non me gusta nada o freestyle, non é un mundo para nada. Sí. Supoño que igual, sí, ali non existe tanta... Bueno, es que o freestyle é moi de gallitos, tío. É moi de... Teño a poña máis grande... Claro. Show e tal. Aunque sei que non lle vai gustar que diga isto, pero non me gusta ese tipo. Claro, de flipada, sí. Non me gusta, pero sí que eu creo que na música en xeral sí que hai unha... Agora mesmo, eu creo que a paridade... Bastante absoluta. Sí. O sea, veo cada vez máis mulleres nos festivais, veo que a calidade es que é a mesma, non creo que depende do sexo ser bo músico. Claro, totalmente. Bueno, veo que realmente hai bastante paridade agora mesmo nos festivais. Creo que tamén hai, sobre todo, que é importante, consciencia. Claro. Consciencia de que... De que hai que meter xente, de que hai que darlle oportunidades. É que falábamos antes, tens que buscar. Claro. Tens que levar traballo, tens que meterte no barro. Como levar estes 4 tíos que os coñezo de sempre e non levo estas hostias porque non as coñezo. Claro. Porque non fago o esforzo, sabes? Porque existe, claro, sabes? Claro. Creo que tampouco, es que só abrir o ouvido, tío, ver ao teu redor, sabes? O sea, sair do marco así e abrir un pouco as miras, eu creo que hai moitísimas mulleres validísimas. E creo que agora mesmo a paridade, creo que prácticamente absoluta. Sí. Pode ser que en algún festivales haya máis homes ou mulleres, pero creo que a consciencia é real, sabes? Totalmente. E xa para rematar, para ir rematando este festival Estruga, que sempre ten un trasfondo medioambiental de respeto á natureza, e este ano en concreto ten o da concienciación sobre os incendios forestais. Como crees que se podería cambiar isto de que todos os anos en Galicia temos incendios forestais? Crees que perdemos a conexión coa natureza, quizáis? Mira, yo en isto sou polémico. Problema. Eu creo que os montes os queman as empresas que están relacionadas coas maderas. Neste caso, Ence, co uso de das pirofitas para facer papel. Despois, está o lobby dos eólicos. Tamén. Con diñeiro público da Unión Europea, con diñeiro público do Estado español, para echar todo eólicos. Hai diñeiro fresco, diñeiro público, que a xente quere levar para casa. E non é xente, non é o pobo, vale? Son grandes empresas ou conglomerados empresariais relacionados, non teñen que ser de fora, poden ser de aquí, pero son xente que realmente que quere enriquecerse a base de reventar o noso entorno natural. Claro. Parte da eso por un lado e despois, como se pode facer? Con prevención, tío. Mira, estive no Pirineo xusto esta semana, en Francia, na zona de Francia, hai helicópteros todos os días Vixiando os montes, vixiando que non haya focos. Se aquí ao final, pois poñes 2 helicópteros por deputación, claro, te ponen nos montes e che digo que non hai ningún incendio, tío. A movida que aquí hai intereses políticos e intereses económicos que trascienden. Eu podo ter unha consciencia ecoloxista brutal, pero se o que manda non a ten e non quere poñer cerco a iso, nunca dá igual que me pase toda a vida reciclando, da igual que limpe as miñas fincas, as leiras, e que se despois na administración non hai un compromiso claro de limpar os montes, ou de facer limpalos,
tes moitísimas ferramentas para facer ou polle diñeiro público e paga para iso. Eu creo que a prevención é o máis importante, creo que a conciencia existe, a concienciación do medio ambiente existe, creo que a nosa xeración e as xeracións venideiras son conscientes diso, que realmente parte do problema que hai en Galiza coa deforestación é polo ser humano, Sí. non hai polos intereses económicos absolutos de 4 empresas que se están forrando con isto, relacionadas cos parques eólicos, relacionadas estatais, como Endesa, ou seres están metidos no Allo, Iberdrola, están metidos en el ajo. Esas empresas son verdadeiramente as que reventan o entorno. Quenes teñen digamos, como decirlo, a arbitrariedade e a capacidade de parar iso, vale, son os políticos. Pero quen teñe que facer presión en os políticos para que o fagan somos nós. O mellor, está mellor deixar de reciclar e coller algunhas del lixo e tiralas ao puto alcalde ou alcaldesa de turno, sabes? O dai que non, porque... No, aquí perfecto, no. Aquí en Berín, gracias por todo, isto é maravilloso, pero sí, a xente que non a ten, os alcaldes e alcaldesas que non están por a concienciación e poñer sobre todo un cerco. Sí, sí. E decir, mira, tío, aquí non se vai poñer máis isto, aquí se vai limpar. Ir á Xunta e pedir responsabilidades políticas e pedir sobre todo financiamento á Xunta para que poda limpar os montes e que poda haber unha prevención adecuada. Pois con ese mensaxe que damos, Caixo, moitísimas grazas por estar aquí connosco. A ti, moitísimas. He pasado moi ben neste festival, que espero que descubrar moitos grupos máis para añadir a túa playlist. Sí, hai un par deles que... Hai unha que non coñecía, a chica, a Juda, era? Juda, Pois mira, Te hoxe mola vai tamén. ser un día para descubrirla. para descubrir. Pois moitísimas grazas por Gracias a ti, estar. moitísimas gracias.